O sector das gasolineiras afronta esta crise cunha dobre dificultade. A perda de clientes súmase á baixada dos prezos dos combustibles, o que se traduce nunha drástica reducción dos ingresos. Os precios da gasolina se están baixando, de feito, estuve mirando, de enero a ahora o gasóleo baixou 15 céntimos e as gasolinas 9 céntimos. O sea, estamos tendo menos ingresos, aparte, un 70% ben mínimo, porque claro, solo ven os sectores que están para dar servicio e a xente que vai traballar. E iso, tal como se está vendo, vais a reducir tamén, porque entendo que fábricas e todo iso vai echar un momento que van deixar tamén de traballar. Entonces, a mellor non vamos a ir. O tratarse dun servizo esencial non poden pechar e atópanse con dificultades para acceder ás prestacións dispostas polo Goberno Central, unha situación que, lóxicamente, xera moita incertidume ante a imposibilidade de seguir asumindo os gastos por moito máis tempo. Hai que pagar todo. Créditos, empleados. Ahora mismo non podo aguantar se este ritmo vai unha plantilla de 14 empleados. E tampouco nos dan ninguna solución. As dificultades económicas hai que engadir os riscos de contaxio, posto que a maior parte do persoal traballa cara ao público. Tentan extremar as medidas de hixiene e protección, pero o medo sempre está aí. Medo sempre se ten. Claro, está que é algo que desconocemos, que nos está superando un pouco a todos. Pero penso que é o momento de que non pode cundir o pánico tampouco. Entonces tratamos de tomar as precaucións que nos din, utilizamos guantes, desinfectantes, tratamos de ter as superficies o máis limpias posibles, mascarillas para os chicos das estacións, queríalas conseguir, pero es que non as hai. Entonces, bueno, o que facemos é desinfección o máximo posible.